A lúa xa brillaba no ceo e 5 siluetas corrían polo pobo, escondéndose en cada esquina, agochándose ao mínimo ruido e volvendo a correr rúa arriba. Finalmente chegaron a unha casa, a casa de Onyx. Esta é a túa casa? Preguntou o vidro. Si que o é. O raro é que non se oía nada. Todas as noites montan algunha festa, salvo que non haxa ninguén. Os 4 foron tras a rapaza, mirando sigilosamente polas ventas da planta baixa. Non se vía movimento de ningún tipo. Rapaces, parece que está baleira. Vou aproveitar para recoller unhas cousas e despois iremos ver o barco. Uns minutos máis tarde, Olivia baixou cunha gran mochila chea e un pequeno cofre nas mans. Ao velo, Elvis botou a correr cara a el. Era a súa cama, máis o seu tesouro. Baixaron pola praia que estaba fronte á casa, con algún tropezo que outro, xa que prácticamente non se vía un burro e, ao cruzar cara á dereita, detrás das rochas que marcaban o final, alzábase a enorme silueta dun abandonado barco que, na penumbra da noite, amosaba un aspecto fantasmagórico, coas raídas velas ondeando pola brisa nocturna. Os 5 quedaron paralizados ante o espectral navío. Este é o famoso barco? Dixo Mou cun ton vibrante na súa voz. Sí, este é o famoso 10. Non recordaba o grande que era. Elvis saltou aos brazos de Olivia, sen deixar de mirar o barco. De acordo, mozos. Estades preparados para subir? Asentiron. Tedes todos algo co que alumear? Todos afirmaron coa cabeza e, seguindo a rapaza, treparon polas escadas de corda que colgaban nun lado do xigante de madeira. Unha vez estiveron na cuberta do buque, sacaron o que tiñan nos seus petos que puidese alumear o chan que pisaban. Un par de mistos e 2 chisqueiros. Algunhas táboas parecían estar xa podres, así que tiñan que andar con cautela se non querían sair feridos daquela expedición. Ante eles alzábase o pao maior. Olivia apoiou unha man nel con forza para comprobar que era sólido, e Marte fixo o mesmo. O mastro non se moveu, así que semellaba ser firme. Nunca me deixaron subir soa. Ben, que vos parece se cada un miramos por un lado, para comprobar que está todo en orde? Todos afirmaron, así que dividíronse en 3 grupos. Olivia e Elvis por un lado, Marte por outro, e Vidro e Mou por outra parte. Marte camiñou cara a proa do barco. De fronte había unha estancia, cun par de toneis baleiros tirados diante da porta. Apartounos cun pé e botou unha man ao pomo. Parecía que estaba pechada baixo chave, pero un pequeno empurrón a porta cedeu. Unha nube de cor marrón saiu do interior, ademais dun cheiro nauseabundo que provocou unha arcada no mozo. Entrou na habitación. No medio desta había unha gran mesa con as cantas copas cobertas de pó e, arredor, un par de cadeiras emborcadas. Rodeou a mesa observando as fiestras que había nas paredes, cheas de musgo, pó e arañeiras. Ao fondo da estancia puido ver unha cociña de gas, un fregadeiro cheo de cacharros mofosos, tixolas colgadas, estantes con potas e pratos e, sobre todo, centos de gordos vermes reptando por cada esquina, que seguramente se alimentaron dos restos de comida que puideron quedar ali. Atopábase na cociña do barco, unha cociña que precisaba ser fumigada de inmediato. Os 2 rapaces baixaron cautelosamente pola escada da coberta. Para previr, Vidro, que ia adiante, quitou o seu mosquete, xa que non sabían co que se poderían atopar ali. Vidro, parece que hai outro piso. Que facemos? Baixas ti e inspecciono eu isto? Vidro estaba de acordo, así que Mou permaneceu na mesma planta.
Onde quedara o máis pequeno dos piratas era moi espazoso e soamente tiña 2 portas ao fondo. Percorreuno todo e descubriu varios tonéis cheos de pólvora húmida, cordas e caixas cheas de armas, entre as que había coitelos, dagas, culebrinas e falconetes. A súa mirada iluminouse. Colleu unha das de lume e enfundouna no seu cinto. Unha das portas estaba aberta de par en par e desprendía un forte olor a ouriña. Asomou a cabeza e viu que se trataba dos servicios. Nin sequera entrou. Deu media volta e dirixiuse á porta do fondo. Estaba medio aberta. Empurrouna e entrou no que era o camarote dos mariñeiros. Dispunha de 2 liteiras, 2 camas xemelgas, 4 hamacas, 4 grandes armarios e un par de escritorios. Probou as camas, unha por unha. Tras mirar que estivesen relativamente pouco sucias, para comprobar que aguantaban peso, e, efectivamente, facíano. A continuación, abriu os armarios. En todos había roupa colgada, que parecía que aínda se mantiña en bo estado, pero cando abriu as portas do último, non puido evitar levar as mans á boca para tapar un berro afogado. Olivia e Elvis decidiran inspeccionar a popa do barco. Na escuridade puido distinguir a silueta do temón. Subiu os chanzos que levaban ata el e ali estaba. Ao redor deste había colocado 6 fanais con candeas usadas no seu interior. Pensou en acendelos, pero descartou a idea por se alguén vía a luz e así descubriríaos. Volveu mirar o temón e botoulle as mans. Mirou a fronte, percorrendo coa mirada todo o barco. Despois mirou ao mar e a continuación o ceo nocturno. Pechou os ollos e imaginouse sucando as bravías ondas. Tentou virar o temón, pero este non se moveu. Entón abriu os ollos. Volveu no intentar, pero sen éxito. Elvis saltou en riba deste e fixo forza, pero non había maneira. Dando un paso atrás, Olivia tirou algo que soou como un trono no medio da silenciosa noite. Mo e Vidro miraron ao teito e Marte saiu á porta. Que foi iso? Preguntou o pirata saindo da cociña e pechando a porta ás súas costas. Tranquilo, só foi unha lata. Recolleuna do chan e mirouna. Era de aceite. O temón está atascado. Intentei movelo, pero non foi posible. Podesme axudar? Marte subiu a escada ata onde estaba a rapaza e tentou movelo. Non se move. Probemos xuntos. Os 3 fixeron forza, pero seguía firme. Oe, e se engraxamos? Xa que a lata é de aceite? Marte afirmou e a moza abriuna. Apertou un pouco a cada lado do temón mentres Marte seguía intentando movelo. E de súpeto, cedeu. Sorriron e o mozo soltouno para que Olivia o agarrase. Virouno suavemente a cada lado e sentiuse máis libre e feliz ca nunca. A planta máis baixa do galeón estaba dividida en 3 estancias. Vidro dirixiuse primeiro a que estaba tras as escaleiras. Abriu a porta e viu uns montóns grises que, tocando cunha bota, eran brandos. Achegouse a eles e resultaron ser velas dobradas que ocupaban todo o pequeno cuarto. Saiu dali e foi á habitación do medio. E moito alegrou cando viu dúcias de barrís e botellas de ron, whisky e xenebra cerradas. Era a bodega e estaba prácticamente intacta. Así que foi a última estancia, cun sorriso nos beizos, e cando abriu a porta, un destello, debido á luz do seu chisqueiro, fíxolle pechar os ollos. Cando os volveu a abrir, o sorriso adquiriu unha forma redondeada. A continuación, unha gargallada. Alí gardaban os tesouros e nin sequera os levaran. Miles de moedas tiradas, cofres abertos, colares de perlas, copas de ouro, coroas e todo tipo de riquezas que fixeron que se imaginase fuxindo daquele barco coberto de ouro, deixando atrás todo e facéndose rico. Pero entón pensou en seu irmán, seu amigo,
e naquela moza alegre que lles estaba tan agradecida. Así que deu a volta e subiu onde estaba Mou. Mou! Mou! Isto está cheo de tesouros. Mou! Non a topaba ata que viu a porta do camarote aberta. Foi cara alí e freou en seco. Pero que diantres. Marte, que atopaches? Dixo o pirata soltando o temón. Pois atopei a cociña. Está ben provista de utensilios e de mobles, pero precisa unha boa limpeza, ademais de que se enchan as despensas. E ti que máis biches? Que hai aquí embaixo? Olivia encollou os sombreiros e cun xesto baixou as escaleiras. El e Elvis seguírona. Por estar xusto debaixo do temón, podían intuir que se trataba do camarote do capitán. Unha sensación extraña percorreu o corpo da rapaza. Intriga, pánico, tristeza. Diversas emocións apoderáronse dela. E abriu a porta. Un intenso cheiro apechado saiu do interior. No medio había unha gran cama, que sería limpa para os anos que pasaran. Enriba dela había un par de cadernos vellos e cartas de navegación. O moniño saltou enriba durante un anaco. Todo ao redor da cama había ventás con bellas cortinas grises e a un lado víase unha porta que levaba a un pequeno cuarto de baño provisto de lavabo, bañeira e retrete. Olivia virouse e viu unha gran mesa coa súa correspondente butaca e, ao lado, un gran armario. Abriunos sen dubidalo e alí, colgados en perfecto estado, había vestidos de diversas cores. Todos eranlle familiares. Unha bágoa esvarou pola súa meixela e entón escoitaron berros. Pechou as portas de golpe e saíron á cuberta para ver que sucedía. Mou e Vidro estaban moi alterados. O primeiro mordía as unllas na mentres o segundo rañaba a súa pelada cabeza. «Pero que vos pasa? Non vedes que nos poden descubrir con semellante balbordo?» A pirata botou unha visual ao seu arredor e, como parecía que ninguén oira aquelo, volveulles preguntar: «Que é o que vistes para montar este escándalo?» A ver, primeiramente, o barco está ben provisto de camas, velas, armas, bebida e ouro, pero Mou descubriu nun armario algo que é mellor que vexades vós mesmos. Seguindo o descubridor, baixaron ao camarote que causara o pánico. Mou ia adiante e levounos ao cuarto onde os esperaba a sorpresa. É aí, nese armario. Mirade. Mirade. Dirixiuse a ele tapando os ollos, abriunos de par en par. Marte e Olivia quedaron perplexos e Elvis afundiu a súa pequena cabeciña na plumaxe da moza. Que se supón que é iso? Dixo Marte coa boca aberta. É un anxo? Achegou un dedo o que había ali dentro. Tratábase dun esqueleto duns 2 metros de altura e a ambos lados do corpo podían verse dúas ás baixadas que tocaban o solo do armario. É real? Olivia observouno de arriba a baixo e palpou todos os osos un por un. Entón introduciu unha man nas costas do esqueleto, sacouna e deu un paso atrás. «Esperade un momento. Agora veño». E dirixiuse correndo escaleiras arriba. Ao cabo duns minutos, que ao lado daquele espécimen parecían horas, volveu. «Xa sei que é o que estamos vendo. Parece auténtico, pero en realidade non o é. Seguramente sexa unha escultura tallada en madeira, imagino. E aquí non é onde debería estar. Notei que detrás ten uns ganchos e na proa non hai nada, salvo unha especie de buratos, polo que, sen saber moito de navíos, imagino que este gran anxo debe ir ali. Rapaces, estamos ante o mascarón de proa». E aliviados sopraron todos. Agora que estamos máis relaxados e xa percorremos todo o barco, esperaremos a mañá e limparémolo e arranxarémolo.
Que vos parece? Vos sabedes máis de barcos que a min, non si? Pois eu xa sabes que son carpinteiro, aínda que sempre quixen ser pirata. Nunca tive ocasión realmente, como precisaba conseguir pasta de algún modo, ganas favas arrachando navíos, como xa che dixen. Estás de sorte. E bueno, por outra parte, dáseme ben o manexo de armas de fogueo. Teño moi boa puntería e no meu tempo libre adoito practicar. Ademais, o meu irmán acompáñame normalmente, que tamén se lle dá ben disparar, e ten amplos coñecementos en mecánica, non só de carpinteiría, polo que o relacionado co motor tamén ten solución. E sorriu, e Olivia alegrouse un montón de oír iso. Se nos aceptas como membros da tripulación, enviarei a nosa nai os cartos que gañamos ata agora e direille que imos correr unha aventura, que boa falta nos fai descansar e que é unha oportunidade única. Paréceme estupendo. E ademais, debedes saber que dende que vos coñecín e me destes a idea de navegar, sentín vos xa compañeiros. Contestou sorrindo. E ti, Mou? Sabes algo de barcos? Preguntou a moza, aínda que xa escoitara, non lle importaba que este soubese algo ou non. Pois, en realidade non sei nada de barcos, nin de armas, nin de ferramentas, pero nacín na illa Punta de Frecha, onde todos coñecen ben as augas. Nacemos con eses saberes. Sei ler calquera mapa ou carta de navegación. Tamén sei utilizar os astrolabios, os cuadrantes, o anteollo, todos eses instrumentos. Olivia sentíase radiante, faltáballe flotar de felicidade. Xa tes artilleiros e navegante, e nós por fin temos un capitán. Ela ruborizouse, decidida, aceptou tal posto. Ben, rapaces, este bello barco xa ten nova tripulación e novo capitán. Para o resto do mundo fareime chamar Corvo. E o barco? O barco chamaremoslle o Diesel. Que vos parece? Estamos todos de acordo? Somos unha banda? Todos corearon. Somoslo. Queda todo dito. Tenente Elvis, navegante Mou, artilleiros Marte e Vidro, benvidos a bordo.